Chámame Susana García, son modista e dedícome a facer o tema dos traxes dos xenerais da Ulla para o Entroido. Eu empecé no 2014 porque se fixo un curso aquí na Estrada de como facer unha chaqueta de general. Entón, a partir de aí, eu xa estaba facendo un curso de modista e a partir de aí empecé con este tema. Este ano xa me encargaron a miña primeira chaqueta. E foi un pouquinho a pouco, facendo unha cada ano, así, e agora este ano xa foi cando máis, xa creando as chaquetas teño. Non xa sabría dicir horas en si, é dicir, por exemplo, un triscornio sobre un mes. O que é trenzar o cordón, facer o gorro, forralo e adornalo e hasta o momento de cerralo, que quede preparado para entregar, un mes, máis ou menos. Un traxe inteiro andaría casi en 3 meses, o que é adornar unha chaqueta, facer todo á man, pero bueno, tampouco estás todos os días cosendo, é dicir, empezas ao mellor en setiembre, pero ao mellor hai unha semana na que non te apetece coser isto, porque senón sería todos os días aí e acabarías agotada, vamos. O que máis me gusta do meu oficio, a ver, é complicado porque, é dicir, gustame o que é o proceso todo, porque a verdade é que o disfruto. Pero non sei, despois unha vez que o ves todo acabado, velo encima do cabalo e todo, e ves que os teus traxes están ali, pois a verdade é que iso é unha parte moi importante, porque che gusta moito ver esas cousas aí encima. Eu considero que estar dentro da artesanía de Galicia é moi importante porque ao final están xa reconocendo o teu traballo de meses, do proceso todo que conleva esa peza para poder salir a un produto final, e a verdade que é un orgullo tamén poder pertenecer á artesanía.